Aínda que non están decididos todos os membros que formarán parte da Mancomunidade do Salnés, todo fai indicar que Meaño será a chave para a gobernabilidade. Carlos Viéitez, en declaracións a esta canle, deixou ver que a súa idea é apoiar o Partido Popular. De ser así, Marta Giraldez lamenta que non se respete a representación maioritaria dos diferentes concellos. Bueno, pois en todo caso, a min o que me daría moita pena, primeiro é que en este tipo de cuestións non se respete o sentir maioritario, en este caso cando hai máis representantes de esquerdas que de dereitas. Aínda se descoñece quen será o candidato do Partido Popular. Carlos Viéitez advertiu que vetaría a Gonzalo Durán, co que os outros alcaldes populares da comarca serían David Castro e Telmo Martín. Marta agarda que o PP non presente a un candidato que non é alcalde. Ningún alcalde me comentou que quixera postularse para presidir a Mancomunidade e considero que sería un erro sin precedentes na historia da Mancomunidade que un concelleiro ou concelleira pretendese, ao mellor da oposición de algún concello, pretendese presidir a Mancomunidade, porque hasta sería algo tan inaudito como que alguén da oposición presidise a Comisión Executiva de Alcaldes e Alcaldesas, o cual desvirtuaría bastante ese órgano da Mancomunidade. Marta Giraldez, ao igual que fixo Carlos Viéitez, considera que a xestión da Mancomunidade foi boa durante estes 4 anos e que se conseguiu unha unión entre as diferentes formacións que se preveía complicada. Con todos estes motivos en riba da mesa, lamenta que o que poida decidir a Mancomunidade sexen negociacións alleas á comarca. A mí me daría moita pena que a Xunta ou a Diputación dera axudas a cambio dun apoio na Mancomunidade. Eu creo que a Xunta e a Diputación o que teñen que facer é dar axudas de maneira obxectiva, en función de criterios obxectivos, como cando nos postulamos a calquer tipo de subvención, que é iso o que se debe de valorar, non? Cando todos os concellos nos presentamos a calquer tipo de axuda, que se valoren por igual, que se valore o proxecto que presentamos de forma obxectiva e por técnicos. Eu espero que non se volvan a esas maneiras de facer, que quedaron atrás, que foron froito de que no pasado a xente se rebelara con apoios a partidos de esquerda precisamente porque non lle gustaban esas formas de facer. Eu espero que non sexa iso que prime e que sexa todo o que acabo de decir. Aínda queda tempo para ver como se compón finalmente a Mancomunidade do Salnés. O primeiro paso é que se realicen as eleccións dos candidatos polos concellos que aínda non o fixeron. Posteriormente, o Partido Popular deberá escoller o seu candidato e comezar así o período de negociacións.